aquí estamos ante o que a mí me parece un dos grandes obxectos da Galicia contemporánea. Non podemos entender Galicia sen este mapa maravilloso que está aquí no Salón da Casa do Otero, o mapa de Domingo Fontán. Non se pode entender a visión que tiña Otero de Galicia sin este mapa. Nin Galicia. É a primeira que se representa cartográficamente Galicia. Bueno, pois estando aquí, como estamos na casa de cima de Vila, na casa de Otero Pedrallo, a veces enténdese moito mellor por que a xeografía de Otero é como é, como se formou como xeógrafo Otero Pedrallo, non? Porque cando un sabe para a Solaina, desde aí pode ser unha auténtica, digamos, sinfonía de cosa distinta, non? E diante dese tiña un territorio diverso, non? Miraba para unha banda e veía lá o Cotonovelle, e debaixo estaba o Val do Miño, miraba un poquinho máis para cara oeste, tiña Barbantiño, e case sentíase que había o Barbantiño que era diferente onde estaba el. Co cual, digamos, a xeografía de Otero é unha xeografía, xa o escribí moitas veces, que en boa medida aprende nos libros, pero sobre todo aprende no contacto directo con a natureza en Trasalba, non? En Trasalba e viaxando por Galicia, non? Sí. Bueno, eu teño que dicir primeiro que esta primeira vez que estou dentro da casa de Otero, para mí que dá máis moi especial, porque é un personaxe do que teño lido moito, que teño lido moitos artigos, entón é sorprendente porque unha casa tamén unha xeografía, que el describe moitas veces estes diferentes espazos, é maravilloso ver ancoraxes, non? Prendas, obxectos que a veces aparecen nas fotografías, e velos de repente aquí en 3 dimensións é para mí moi sorprendente, non? O que decías coincido totalmente, dicir, de que esta casa é unha solaina para a xeografía. Hai un texto moi bonito del que nos fala de como, de alguma forma, acabou combinando, digamos, dúas formas de ver o mundo, non? Porque hai un texto no que di que el viña a mirar este mapa de Domingo Fontán que tiña aquí na sala, este mapa que logo podemos falar un pouco máis, entón o que facía é buscaba Trasalba no mapa, miraba que había alrededor e saía a Solaina a intentar localizar nos horizontes pois eses mesmos espacios que el descubría no mapa, non? Ese exercicio tremendo de pasar da abstracción do mapa, non? De esa representación á realidade, non? Entón eu creo que é fantástico como se acaban entrecruzando as dúas realidades, non? O mundo físico real e o mundo da representación, porque ao final Otero nesta casa chegou a xuntar pois prácticamente creo que uns 50 mapas que tiña el que combinaba con estas realidades que tiña ao redor, non? Sí, porque cando chegas ao mapa de Fontán, efectivamente ves Trasalba aí entre, digamos, o interfluvio entre o que é o Barbantiño e o Miño e tal, ve claramente que ademais no mapa, que é curioso, porque aparece multitude de entidade de poboación e aparece Trasalba, pero aparece Fechos, aparece a miña aldea de Arrabaldo, aparece enfrente todo o que é Barbantes e demais, o cual, efectivamente, ten razón, porque vai traspasando, digamos, a realidade xeométrica, a realidade cartográfica de Fontán, a realidade que vive, a realidade que está vendo diante de sí, non? El sempre se sentiu cómodo nos dos planos. Penso, por exemplo, na Guía de Galicia hai uns dibuxos moi divertidos que el despois tamén empregou noutras cartas ou nunha especie de proxectos que lle fixo de viaxe que lle fixo para Silvio Santiago, que era unha especie de esquemas, unha especie de diagramas como árbores moi esquemáticas nas que collía o territorio, as estradas e iba ubicando as aldeas. É dicir, ele non tiña ningún problema en pasar dese mundo tan concreto que el lle gustaba describir con tanta minuciosidade ao mundo dos mapas, ao mundo da cartografía, non? Eu recordo un texto del tamén moi bonito, unha carta que lle manda Antonio Fraguas. Entón, está preparando a Guía de Galicia do ano 45, a segunda edición. Entón, el dille que el sempre lle encantaron as guías e sempre lle encantaron os mapas e que seu pai tiña de pequeno un mapa de Santiago e fíxate como xoga a memoria, el di, era un mapa de Santiago no que se vían as defensas da Revolución de 1846, marcadas. Claro, cando vin eso, me acordo que dixen, a ver, que mapa é, teño que localizalo. E localiceiro que fora un mapa que fora impreso por Mayer, que editara, que preparara Bernardo Barreiro, unha especie casi como de guía turística nun único plano, non? E non estaban as defensas, pero na súa cabeza xa enchera ese mapa de historias tamén. A xeografía oteriana
é unha xeografía moi intuitiva, é unha xeografía que el, despois podemos falar máis do tema, pero sempre se di cales son as fontes da xeografía lateriana. Bueno, sí, a escola francesa, sobre todo Vilar de Labrás, pero realmente a formación del é máis ben do contacto directo coa xente, do contacto directo cos lugares, coa rocha, coas condicións de tempo, coas ambientes climáticos, coa cobertura vegetal, máis que unha formación, digamos, teórica forte, non? Ele estudia... Era máis autodidacta nisto, non? Sí, era... Claro, cando comparamos, por exemplo, con Pau Vila, que é o gran xeógrafo catalán, vense marcar a diferencia, non? Ele é un xeógrafo, cunha formación máis clara xeográfica, e Otero é un erudito, que sabe moitas cousas, que sabe de xeografía, que sabe de historia, que sabe de arte, que sabe de cultura, que sabe de filosofía, que nos seus contactos en Madrid, tanto na carreira, el fai filosofía e letra, me parece, e fai dereito, pero no Ateneo, ademais, se vai formando. Entón, ten unha visión moi humanista, e deso tamén podemos falar despois, non? Como sempre a paisaxe non é esa paisaxe abstracta, simplemente descriptiva, é unha paisaxe vivida, é unha paisaxe humanizada, non? Unha cousa que me chama a atención del, bueno, primeiro, quería preguntarche tamén unha cousa a ti na tua experiencia, porque cando Otero empeza a escribir de xeografía e a xente empeza a falar do Otero xeógrafo, teño certa sensación de que sucede nas súas cabezas había un mundo que era bastante distinto ao noso, porque cal era a representación realmente que podía ter do territorio de Galicia un galego de finais do XIX que non tiña un especial acceso, que non fora especialmente, digamos, preocupado ou preparado por acceder a eses materiais? Tiña unha idea como clara do territorio? Eu creo que tiña a imaxe que tiña do territorio, a imaxe cartográfica era Fontán. E depois a imaxe que podía vivir, porque se collemos 4 rapaces e explicamos e describimos un país imaginario aos 3 rapaces, e depois dicimos que fan unha redacción, cada un vai ter unha resposta distinta. Entón, un territorio non se pode describir hasta que se patea, hasta que se coñece a fondo. A xente ten que decatarse de que o mundo de antes non era agora. Ora colles o móvil, podes ter unha aplicación que fale de modelos digitais do terreo, carta de todo tipo, ortofotos. Antes non había eso. Antes non había eso. Por eso, por un exemplo, cando os rapaces de Ancares os de excursión os levaban ao mar, para eles era un mundo que estaban abrallados. Porque pasan dun mundo marcado polas vacas, digamos, campos de labor, as patacas, as berzas, o centeo, uns camiños cheos de lama e tal, e aparece un lugar onde hai area á beira do mar, en onde hai unhas casas que non son iguales, que non hai carros de vaca nen de bois, que hai, digamos, hai barcas ou hai o tipo de barco que fora, non? Entón, son mundos moi distintos. Por iso, eu creo que o papel que fai Otero é pasar de unha cartografía xeométrica de Fontán a unha, digamos, é o descriptor da xeografía galega. Se pasa, digamos, do cartógrafo ao que vai describindo. Inda que agora podemos dicir que é unha visión moi descriptiva, pero hai que facela. Claro. Porque aparte a mí me chama a atención de que se, por exemplo, miramos as xeracións precedentes do Otero, non? É dicir, se pensamos no Resurdimento, digamos, o pensamento sobre Galicia, o Resurdimento, é sobre todo un pensamento histórico, quero dicir, o pensamento de Murguía, bueno, pois podía describir algo de xeografía, pero claramente o seu interese está máis ben nos feitos históricos e todo, e como el, pois, moitos outros, non? Casi Otero, casi o primeiro que acomete, digamos, esa tarefa da descripción, non? E desa narración do territorio máis precisa realmente dentro destas xeracións, porque incluso na xeración nos tamén non había outros que tuveran tanto ese interés como podía ser o propio Otero. Era un pouco unha rara avis tamén no seu mundo, non? O único que podía falar de territorio de un xeito semellante a él podía ser Parga Pondal, sí, claro, coa parte xeolóxica, pero fora disso non. Claro. Cando fan Terra de Melide, hai o que, por exemplo, cal era a idea de examinar os estudios galegos? Describir a realidade galega, por eso facían equipos multidisciplinares, e por eso un falaba do que sabía, cada un falaba do que sabía. Un falaba da geología, outro falaba da xeografía, outro falaba mellor das plantas, entón salían uns estudios integrales que permitían saber que o territorio era moito máis que unha visión, que unha primeira visión, que tiña moitas cousas distintas, non?
Pero Otero, claro, Otero plasma. Cando en Síntese xeográfica de Galicia ou en Paisajes e problemas geográficos de Galicia, ele empeza a ver a pegada histórica, a pegada da xente, a pegada dos paisanos dentro do territorio, non? Eu creo que unha das claves do Otero é esa capacidade de conciliar a xeografía coa lectura do territorio, entender a paisaxe de maneira moi dinámica, moi cambiante. De feito, el sempre dicía, insistía moito na idea de que unha paisaxe vai mudando e, de alguma forma, o territorio vai deixando as marcas, van quedando as marcas de toda esa transformación. De alguma forma, a mí me recorda, quizás un pouco heterodoxo isto que digo, pero moitas das descripcións de Otero, da forma na que aborda a paisaxe e a presencia do home nel, recórdame moito a outro autor católico, máis ou menos da súa xeración, ainda que un universo totalmente distinto, que é Tolkien. É dicir, na exhaustiva manía que tiña Tolkien, por exemplo, no Señor dos Anéis, en describir as paisaxes e os territorios para transmitir, digamos, unha determinada visión estética, se parece moitísimo a como moitas veces Otero describe o mesmo territorio, non? Entón, supoño que a clave de todo eso estaba na visión humanista que eles tiñan do mundo, non? E na visión do papel que tiñan digamos, o ser humano dentro da Terra, non? Sí, el sigue moito a Barré respecto a que Barré falaba de terra e morte, o sea, de como todo vai quedando pegado no territorio e como a evolución histórica vai quedando aí pegadas que van facendo unha construcción diferencial das paisaxes, non? A paisaxe, ao fin e ao cabo, é o resultado, é froito dunha dinámica, dunha dialéctica aí entre moitos factores, pero, digamos, vamos chamar o factor histórico, é básico, non? En calquer paisaxe que nos asomemos, imos ver cousas a escala distintas. A escala que les falaba xeolóxica, que son as formas, que son a rocha, o demais. Que lle importaba moitísimo. Claro. É unha cousa como yo hoxe en día non trascendeu tanto de Otero, pero sempre ten un interés moi grande no xeolóxico. Logo tamén podemos falar disso. Exactamente, pero a escala xeolóxica que é feita a millóns de anos e a escala, digamos, humana, a escala histórica. Hai unha cousa que é como moi sorprendente en moitas descripcións del, que é a relación cos castros. Porque Otero Pedrallo non era especialista niso, pero claro, un se dá conta cando ti lees descripcións de Otero Pedrallo, por exemplo, na Guía de Galicia, pero tamén en moitísimos outros textos del, el sempre está aludindo ao castro que está en tal sitio, Castro Curbín, sempre está falando dos castros, porque, e moitas veces, incluso, por exemplo, estou pensando no libro En Pelerinaxes, ou moitas veces dibuxan os perfis. Por qué? Porque hoxe en día xa perdimos a referencia que existía. Na época de Otero, os castros estaban limpos, estaban sin forestar, e como había moito gando, é dicir, digamos, a perspectiva dos castros coas súas murallas recortándose na paisaxe, neses outeiros marcando, era moi presente. É dicir, de alguma forma, non digo que fose unha paisaxe prehistórica, pero unha paisaxe na que determinados elementos que na prehistoria foron concebidos como monumentais seguían a serlo. Entón, por exemplo, na Guía de Galicia, pois hai como 7 ou 8 castros que son continuamente mencionados en diferentes sitios porque se ven. Cando falamos de historia, digamos, o paisaxe, hai que meter o que el fala do de Valar, non? Ese de Valar, ese de venir, ese que pouco a pouco se vai transformando, e dai fala a veces que decías ti dos castros, fala mellor dos señoríos, das fidelguías. El, no fondo, tamén é un cronista do ocaso das fidalguías, claro, dos vellos fidalgos. Eu creo que aí non é, o sea, é un elemento central, el sitúa como elemento central, digamos, da paisaxe galega a parroquia. Claro, é dicir, algo tremendamente humanizado, unha forma moi humanizada de ver un territorio. Eu creo que el, por exemplo, el fixo bocetos da parroquia de Trasalba xa moi cedo, son dos anos 20, varios bocetos e que de alguna forma acaban sendo casi como o estándar dunha parroquia galega, porque representaba a igrexa no medio, as aldeas, digamos, dispersas polo territorio e os límites da parroquia, pois montesíos, non? Con algúns outeiros, como son Trasalba, pero que de alguna forma ele acabou trasladando ese modelo a visión ideal dunha parroquia galega, non? Entón, para el a parroquia acababa sendo ese elemento central no que confluía a paisaxe física e natural coa paisaxe humana que acabou, digamos, definindo ese territorio, non? E estaba misturando territorio e paisaxe. Sí.
a parroquia é un territorio e a apariencia da parroquia é a paisaxe, non? O sea que eu sempre digo que E a igrexa sempre no medio. a igrexa no medio. Entonces, e eso vai engarzando con esa visión que, digamos, regionalista, nacionalista, de lugar, parroquia, comarca e nación. En nación, claro, Básicamente. Claro, porque quero dicir, no fondo, un elemento que se nota moito, por exemplo, na Guía de Galicia, que este ano facemos o centenario, el cando publica a Guía de Galicia por primeira vez, no ano 26, é moi curioso, porque a guía hai un traballo moi maduro, pero é o seu primeiro gran libro. Antes publicara un pequeno libriño, Pantelas, que era un pequeno texto literario, e publicara pois diferentes artigos de xeografía, pero el nunca... É curioso que un home aborde como seu primeiro libro un libro da ambición que ten a Guía de Galicia, non? Nese momento, el ten 38 anos, pero xa ten o país na cabeza, porque cando ti lees a guía, daste conta de que sí, está botando man de 1000 libros, pero está recordando moitas lecturas tamén, non? Bueno, pois, o interesante que el con esa primeira guía, o que fai basicamente, que iso é algo que moita xente non sabe, é unha guía que paga el do seu peto. Non sabemos se vendeu algunha leira, se a súa ella sudou, como non sabemos como fixo, pero esa guía pagou na él, aínda que edita Espasacalpe, en Madrid. E cando yo manda aos amigos, porque reparte, eu creo que gran parte da edición ela reparte entre xornais, bibliotecas, de feito ti vas por Galicia, hai esa guía do 26, colle esa guía, e a guía ten unha dedicatoria do Otero Pedrallo á biblioteca, é dicir, el agasalla cas guías porque quere transmitir. E o que lle contestan os amigos é que, de repente, entenden Galicia, é dicir, que, de alguma forma, o libro lles axuda a visualizar Galicia, a entender Galicia, por lo tanto, lles axuda a entender un país, é dicir, o libro é moi coherente co momento que en ese momento está a vivir a cultura galega de construcción nacional, non? É dicir, da idea de un país que se está construindo en diferentes termos, non? E é como se fora unha pata que ainda lle faltara a ese país por construir, e o reciben como un fito. Vale, correcto. Bueno, Otero chega á universidade tarde, moi tarde. Creo que debía ter 62 anos, se mal non creo. Non? Creo que no 58 está poucos anos, xa se subila, non? Pero sempre dixo que foi o maior gozo da súa vida. Foi o maior gozo da súa vida e tamén foi o gozo a moita xente, porque eu non sei o que enseñaba de xeografía. Isto non é unha crítica, é un simple comentario, porque, claro, el puñase a falar, e xa dixen máis veces, iso é o que me contaba sempre Río Barxa. Non levaba papelito, non levaba esquema, el empezaba a falar, e, claro, podía empezar a falar do relevo de Galicia e podía acabar falando da poesía non sei onde japonesa. O sea, pero, claro, tiña xente encandilada, porque falaba de maravilla, ainda ahora cando se escoita a súa voz era un torrente de voz, non? Entón, claro, cando se fala do papel xeográfico, el educou de outro xeito, bueno, primeiro introduciu ideas xeográficas que era importante daquela. Hai que pensar que ele é o primeiro catedrático de xeografía, que non sei os profesores que había antes, pero o primeiro catedrático de xeografía que hai é ele, non? E curiosamente se preparou con unha disertación sobre os Alpes. Sobre os Alpes. E creo que abrallou a xente porque empezou a falar dos Alpes e acabou falando de todos os historiadores, poetas, de todo casi que menos que de xeografía, non? Entón, claro, el daba unhas clases magistrais, sempre me decía o finado, lamentablemente, Alonso Montero, que ele estuvera na súa última clase e tal, e que era un torrente, empezaba a falar e tal, e tal. Pero eu creo que unha aportación, o mellor académicamente, desde o punto de vista estritamente académico, é máis complicado seguirlle, pero claro, o impacto del, por exemplo, no ámbito xeográfico, foi moi importante, por exemplo, na Guía de Galicia,
xa se define como anual, cando Galaxia decide facer a edición do 54, eles xa falan de manual, xa incluso nun folleto de venta de promoción xa non é unha guía turística, xa é algo, xa é unha especie como de manual rápido de Galicia, non? É dicir, como un manual de Galicia desde diferentes ámbitos. Entón, claro, hai toda unha xeración de galeguistas, estes galeguistas que naceron, digamos, á altura da propia Guerra Civil, un pouco antes ou máis ou menos, todos estes mozos do franquismo que van a utilizar a guía e sabemos, ademais, que se utiliza como guía, como libro de texto, é dicir, para conocer Galicia, porque se te vas a pensar, realmente non había moitos libros que abordasen Galicia dunha maneira integral. El participaría despois facendo esa historia de Galiza pagada desde a migración, que vai chegar un pouco bastante máis tarde, non? Pero el vai a ter unha especie de magisterio e pouco a pouco se vai ir convertindo no patriarca, é dicir, non só na xeografía, sino na súa capacidade como para convertirse nunha especie de vínculo vivo con un pasado que non se quere perder, que ese pasado da xeración nos é do galeguismo anterior. E el, pouco a pouco, tamén vai asumindo ese papel cando se vai facendo maior, non? Cando el di, que son un pouco de broma, que di que é unha frase que me encanta del, que di que é unha fantasma do século XIX, non? Que está vivo, pero claro, tamén, de alguna forma, se reivindica como dun mundo anterior. E todos o queren construir tamén desa maneira. Esta empezaba eu, creo. É verdade, por exemplo, cando hoxe en día leo guías actuais de Galicia, incluso visito webs de concellos, me conta de como aínda sigue tremendamente presente a pegada do Otero. É dicir, non podemos entender en gran medida a forma na que os galegos tratamos hoxe en día e concebimos a paisaxe actual se non nos damos conta de que detrás de aí están os ollos do Otero. Penso, por exemplo, en todo o traballo de restauración de mosteiros e de igrexas que se levou a cabo nos anos 90 e eu estou convencidísimo que ten moito que ver con esa idea que tiña Otero do patrimonio eclesiástico como parte do centro da cultura galega, non? É dicir, recuperar ese paisaxe. Entón, eu creo que Otero, que ten unha obra oceánica, deixa moitas mensaxes para o presente e para o futuro. O primeiro é aquilo que eu creo que levamos os dous falando toda a conversa, que é a idea de que a paisaxe cambia, que a paisaxe se transforma cos homes, que a paisaxe é movimento, non? E que frente a determinadas, a veces, ideas estáticas que hai hoxe en día de pretender que a paisaxe ten que ser dunha forma determinada, hai que entendela como un proceso moito máis orgánico que vai acompañando a xente, non? Ese é un factor que creo que é moi importante ensinar. O propio Otero, dicir, por exemplo, na Guía de Galicia, nas sucesivas edicións, el vai falando deses cambios da paisaxe e a veces gustan e a veces non les gusta, como é normal, non? Pero eu creo que podemos aprender moito desa idea. E despois, para min, unha idea que me queda moi clara despois de ler Otero é que nos miramos a paisaxe cos ollos do noso tempo. E non hai que terlle medo a mirala tamén cos ollos do noso tempo. Por exemplo, Otero moi poucas veces fala de elementos que hoxe para nós son moi importantes, como poden ser os muiños, determinadas formas de arquitectura tradicional. Por que? Porque para él eran a vida cotiá, é dicir, eran elementos que o mellor se el tiña que describir unha comarca ou un lugar, pois non os destacaba porque daquela non se consideraban especiais e hoxe en día, sin embargo, sí que os consideramos especiais. Por qué? Porque a mirada sobre o territorio vai cambiando. Entón, eu creo que Otero nos ten que ensinar moito eso, é dicir, de que cando observamos a paisaxe temos que entender esa paisaxe como un proceso que se transforma cada anos, entender que na súa época era dun xeito e que hoxe en día non somos os protagonistas que temos que decidir a nosa propia forma de vela e de entendela. O artellamento territorial que tanto lle gustaba a Otero, que tanto lle gustaba a Niemeyer, que tanto lle gustaba a Xaquín Lorenzo, e falo de Xaquín Lorenzo porque ese era o que estudiaba os buiños e estudiaba a parte popular, que Otero non traballaba, porque Otero centrábase máis, digamos, nas construccións, nas vivendas, nas aldeas, nas parroquias, nas comarcas, non? Entonces, e nas cidades. E nas cidades. E nas cidades, porque ten unhas páxinas espléndidas das cidades galegas que hoxe en día está moi pouco reivindicado. Otero, que escribe moi ben das cidades galegas. E ademais hai un montón de guías, porque Otero despois fixo un montón de guías para Everest
de Ourense, que todas as cidades. Debeu ser nos anos 60, 70, Sí, non? sí, se empeza primeiro, creo que Santiago, Sí, non non me lembro a calé. Entón, toda esa idea é unha tristeza, pero pérdese. Por qué? Porque a Lei Europea da Paisaxe o que defende por riba de todo é a percepción. E iso é un erro. Porque se ti e eu facemos unha descripción da paisaxe desde ópticas deformativas distintas, admirando os dous a mesma paisaxe podemos dicir cosas distintas. Se ven aquí unha persona de historia do arte, ou ven un arquitecto, ou ven un enxeneiro, estou seguro que o de historia de arte vai se fixar no estilo arquitectónico da casa ou da igrexa. Se ven un botánico nas plantas, se ven un xeógrafo, a mellor vemos noutra cousa. Entón, eso, cando tú queres todo convertir en percepción, a percepción é tan variada que é imposible planificar unha paisaxe. Pero a paisaxe que deriva desa visión dinámica, dialéctica, feito cultural do Otero, non. Eu creo que unha mensaxe do Otero, digamos, para o presente e para o futuro ten que ver con un fenómeno que ademais estamos vivindo en este momento, que é a transformación moi profunda da paisaxe do medio, sobre todo do medio rural, non? É dicir, coas novos procesos de industrialización do rural, da nova forestación, de grandes procesos de transformación do territorio. Para mí unha mensaxe que do Otero que o territorio ten memoria, que o paisaxe está cheo de historias humanas, que se entende só a partir do resultado da interacción de moitas xentes, porque eu aprecio, por exemplo, cando hoxe en día fago proxectos de patrimonio no rural, o drama que moitas veces está crebada a transmisión da memoria dese territorio entre xeracións. E as xeracións novas non teñen nin idea dese territorio e moitas veces, ou non teñen nin idea dese territorio, non teñen ningún problema en aceptar decisións sobre ese territorio que son moi tañinas e que son moi gravosas. Cando eles son máis conscientes do vínculo que hai ancestral, imaginario ou non, entre eses territorios e as persoas, a ordenación do territorio moitas veces é moito máis humanizada, máis equilibrada, non? Entón, para mí unha lección do Otero para o presente é que o territorio debe ser contado, que debe ser transmitido e que o territorio non únicamente unha postal, que non é unha paisaxe para sacar en Instagram, sino que detrás del hai un montón de historias metidas en todas as pequenas microtoponimias, en todos os penedos, en todas as árbores, as veigas, e que de alguna forma con todo iso podemos convivir e fai a nosa vida moito máis rica e, sobre todo, tamén axuda a proteger o espacio no que vivimos. Non? Porque te pensas unha cousa, Otero o que dicía que, ou por lo menos o entendo, o que defendía é que a paisaxe non era un escenario. Efectivamente. En donde, senón que era o resultado de. Non se pode entender un hábitat se non tes en conta as características ecolóxicas, o tipo de solo, o tipo de rocha, a circulación da agua, as plantas, os animais. E iso, no fondo, é curioso, fai moitísimos anos, inda que sin ser consciente do que estaba defendendo, que era a visión sistémica do territorio, estaba defendendo o Otero. E iso creo que ademais é unha das características da nosa propia cultura na actualidade. Sí, é dicir, e un dos grandes legados que o Otero nos deixou para o presente, entender o territorio dunha forma máis integral a veces que en outras culturas. Sí, sí, eu eso concordo totalmente. Como los espejos que reflejaban todas las esperanzas, todas las esperanzas, todas las íntimas realidades de Galicia na súa peregrinaxe por mundo. E por eso, cando 7 de xaneiro de 1950, aquel grande piñeiro de Beiramar, coroado polos dous das musas e polos dous da santidade, caeu en Bos Aires vencido, parece que houve en todo Atlántico, non só no Atlántico percorrido directamente por as rosas,